penal. E hai que buscar solucións. Desaproveitouse a segunda reforma financeira do goberno Rajoy para solucionar o problema que afecta a estes centenares de miles de afectados, perto de 100.000 só en Galiza, e pasa por restituir os aforros depositados por estes pequenos aforradores. Igual que a banca se lle exixe novas provisións para cubrir os activos tóxicos, se lle pode exixir provisións para restituir o dinheiro depositado por estes pequenos aforradores que suscribiron participacións preferentes froito dun engaño. Eu quero lembrar que estamos asistindo a como se destinan 23.500 millóns de euros de recursos públicos, de recursos de todos, para sanear Bankia, devolvela unha vez feita esta inxección de capital público ao sector privado. Polo tanto, hai recursos se hai vontade. Se hai vontade política, este problema é resoluble e hai que demandar as entidades financieras que restitúan estes depósitos. E logo, hai que depurar responsabilidades, non só a través da actuación da Fiscalía Xeral do Estado, senón a través da creación de comisións de investigación, tanto a nivel estatal como no marco do Parlamento galego. Deben de comparecer ante esas comisións os responsables das entidades de aforro, os xestores. Deben de comparecer tamén os responsables políticos que tiñan a misión de supervisar as súas prácticas para depurar as responsabilidades que haxan, non só de índole legal, tamén de índole político. Me dixeron que metía as cartas por un 5 anos e resulta que me engañaron. Me engañaron porque teño aí 12.000 euros e hasta o ano 1999 non podo quitarlos. Entonces me estafaron. A vida traballando, un obreiro traballando, e me engañaron. Me dixeron que tiña a nai, que tiña o pai, que tiña a abuela, toda esa xente, o mesmo director da Caixa Galicia, e resulta que me engañou. Pois nada, nos vimos de cangas de morrazo, e o que reclamamos son os cartos que nos teñen agarraos, e dicen que non temos nada de nada. E o que vimos é iso, reclamar o que é noso, o traballo do meu marido, que tuvo moitos anos no mar, e ellos meteron os cartos aí, que era un plazo fijo, que yo estaba en cada difícil en falta, e resulta que non era tan plazo fijo. Meteron yo saí, e agora se os queremos, dicen que non hai de la China. E nos vimos a reclamar solamente eso, o que é noso, que non lo den. Chámome Xoán, somos dourense, son dos afectados por as subordinadas e as preferentes. Isto foi todo culpa dos directores das agencias, da Caixa Nova e Caixa Galicia. A solución disto é unha solución política, que non, a Caixa Nova, non, o novo banco, non dá solución ninguna. Entón, isto, como non haxa unha solución política, penso que non vai ter arreglo. De Cotobade, os afectados son os meus pais. Eu non teño participacións preferentes, teñen os meus pais, que son dúas persoas xubiladas con 80 anos e que se ven agora ao final da súa vida metidos en ese tinglado. Non teñen, a ver, non é unha cantidade importante, pero bueno, é unha cantidade que lle costou moito sacrificio reunila e que depositaron en Nova Galicia Banco, naquela era Caixa Nova, pensando que teñan os cartos a bo recaudo e non foi así. Eu penso que nos queren obligar a que aceptemos a arbitraxe, non? O laudo arbitral como solución. Eu creo que a solución é que a xente recupera a totalidade dos cartos que depositou no banco. Pois a min que lle vou dicir dos cartos que me engañaron. De confianza fun ali a poñelos, e dixeronme que eu estiaba o ano que cumplía o plazo, entón ali engañaronme, cando o ano que estiaba.
resulta que fun é que non, podía tirálos. Cando me fixeran, facían falta, fun a tirálos, non tiña nada. Cando moitas veces é o aforro de toda a vida, non? Bueno, é o aforro, digo que aforraba. Agora tamén viña, teño os fillos tamén en paro, a ver que fajo. En estos casos, porque eles son os que nos gobernan, non? Para iso están aí e lle pagamos. Que non poden andar a vía da chaqueta pola de pa outro. E dicir unha causa e mañá facer outra. Hai cartos para lle dar a esa xente que estafan e roban os rancos, como a Caixa Madrid e todo eses, para aí cartos. E para nós non. Que pasa? ¡Vamos arriba!